O presidente da Xunta defendeu esta mañá no Parlamento Galego a xestión da sanidade pública e afirmou que a Xunta fixo un gran esforzo para destinar maior inversión. O presidente fixo estas afirmacións durante unha sesión de control no Parlamento, respostando a unha pregunta do BNG. Tensa sesión de debate esta mañá no Parlamento Galego. O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, respostou a unha pregunta dos partidos da oposición sobre a sanidade pública, na que Ana Pontón facía referencia aos recortes e tamén destacaba o falecemento dun paciente nos pasillos do Paz da Estrada, mentres agardaba a ser atendido. O presidente da Xunta defendeu a sanidade galega, apuntando do aumento en inversión realizado e tamén da maior contratación de facultativos. Señoría, hoxe gastamos 252 millóns de euros máis, investimos na sanidade pública que cando había 2.000 millóns de euros máis de presuposto. É dicir, o presuposto da sanidade pública hoxe é maior que nunca. Durante a crise económica, señoría, incrementamos a plantilla en máis de 1.500 profesionais. A porcentaxe de orzamentos que adicamos á sanidade pública é o máis alto da historia da comunidade autónoma, o 40,7%. Hoxe temos máis personal, temos un 37% máis de quirófanos. Facemos o doble de intervencións cirúrxicas do que se facía en cirurxía maior ambulatoria cando vostedes gobernaban. Señoría, hoxe temos as menores esperas dende que hai rexistros da lista de espera quirúrxica en Galicia. Máis disto, Feijóo deu conta dos datos que arrosan as enquisas realizadas á poboación. Señoría, decía que os galegos valoran máis que nunca a atención sanitaria pública en Galicia e me remito os datos do Ministerio, os últimos publicados en maio. Nunca, dende o ano 2002, que se fai este barómetro, os galegos tiveron un mellor concepto da sanidade pública da que teñen actualmente. Digo, señoría, que nese mesmo barómetro oficial do Ministerio de Sanidade, os galegos valoran mellor a atención primaria que a media dos españóis. E os galegos valoran mellor a atención ás urxencias que a media dos españóis. Supoño que como galega vostede lle debería de interesar estes datos. Lamentablemente, como nacionalista vostede, o que pasa en Galicia só lle interesa a medias. Sobre o acontecido no Paz da Estrada, Núñez Feijóo destacou que a pasada semana se iniciou un expediente de inspección médica para aclarar o acontecido.